O seguinte punto, o punto 7 deste tema, 17, vai tratar sobre inmunidade, trasplante e cancro. Primeiro imos ver a inmunidade e os trasplantes. Bueno, creo que todos sabedes que sería un trasplante de órganos, que é un procedemento que consiste en introducir un órgano de outro individuo nunha persoa cuxo propio órgano non funciona ou funciona mal, este mal funcionamento ou non funcionamento vai a comprometer a súa supervivencia. Cal é a maior dificultade dun trasplante? Pois que o corpo o rexeite. Isto se denomina rexeitamento inmunolóxico, porque o organismo receptor detecta como extraño ese órgano. Porque dixemos que todas as células dun organismo teñen o complexo maior de histocompatibilidade, esas proteínas que son propias de cada organismo, de cada vertebrado. Entón, o noso sistema inmunitario vai a detectar que ese órgano non é noso e vai a intentar loitar loitar contra el, como se fose un axente extraño. Hai diferentes tipos de trasplantes. Un autotrasplante sería cando doante e receptor son a mesma persoa, entón así xa non hai problemas de compatibilidade. Por exemplo, autotrasplante de pel. Cando se daría? Pois imaginadevos cando hai un accidente ou unha queimadura, pois se colle pel dunha parte do corpo para tapar outra parte do corpo que quedou sen pel. Isotrasplante sería doante e receptor diferentes individuos pero xenéticamente idénticos. Isto ocurre cando os semelgos son univitelinos, é dicir, que se produciron a partir da fecundación dun óvulo e un espermatozoide que logo, cando era cigoto, se dividiu en dous e se desenvolveron de maneira independiente, pero xenéticamente son idénticos porque teñen a mesma información xenética do óvulo e do espermatozoide. Entón, tampouco hai problemas de compatibilidade. Un allotrasplante sería doante e receptor diferentes pero da mesma especie, é o máis frecuente. Sí que presenta problemas de rexeitamento, porque dixemos que cada persoa ten o seu complexo maior de histocompatibilidade. Pode haber trasplantes de todo tipo, de ril, de corazón, de fígado, de pulmón, etc. E o xenotrasplante sería cando se fai o trasplante entre individuos de diferentes especies, é dicir, doante e receptor serían de diferentes especies. E un exemplo é cando se usan as válvulas porcinas, é dicir, dos porcos, para o corazón dos humanos. Por que se produce este rexeitamento? Polo complexo maior de histocompatibilidade que o corpo detecta como extraño ese complexo do órgano novo, porque non ten os mesmos antíxenos que as súas propias células. Entón, a compatibilidade no trasplante, é dicir, que unha persoa sexa compatible con outra ou que un órgano sexa compatible con outro organismo, débese á semellanza entre os antíxenos de histocompatibilidade que ten ese organismo. Que fan para que o organismo non teña problemas de rexeitamento? Pois se inmunodeprime o paciente, é dicir, que deprimen o sistema inmune, é dicir, que fan que utilizan unha sustancia que se chama ciclosporina, que o producen os fungos, que actúa sobre os linfocitos T como deprimíndoos, é dicir, facendo que non traballen, que non loiten contra ese complexo maior de histocompatibilidade, ese órgano que non é propio.
pero o que ten de bo é que non afecta ao resto de células do sistema inmunitario, porque se inmunodeprime todo o sistema inmunitario, ese organismo que recibe o órgano non tería defensas e podería morrer con calquer tipo de infección, aínda que fose leve. Entón, as persoas trasplantadas teñen que tomar tratamento de inmunodepresión de por vida. Se non o toman, o seu organismo vai a rexeitar ese órgano. O segundo punto sobre inmunidade, trasplantes e cancro sería inmunidade e cancro. As células canceríxenas dun organismo se parecen ás normais, pero actúan como extrañas. Se dividen, se reproducen de forma moi rápida e van invadindo tecidos, cousa que non fan as células normais do corpo. Estas células presentan antíxenos na súa superficie que van a ser diferentes aos antíxenos, é dicir, o complexo maior de histocompatibilidade do resto das células do organismo. Entón, así, o sistema inmunolóxico pode detectalas como extrañas e organizar así unha resposta inmunitaria. E cada vez hai máis probas que indican que o cancro non só pode producir unha resposta inmunitaria, senón que xa é un feito que a resposta inmunitaria se produce moito antes de que detecte o cancro, é dicir que moitas veces o noso sistema inmune detecta unha célula canceríxena, pode inactivala, pode destruíla. Pero hai veces que o sistema inmune non é capaz de destruíla, que hai algún tipo de fallo, entón se desenvolve esa célula canceríxena, se reproduce, vai invadindo os tecidos e iso é o cancro, non? Se reforzase a resposta inmune, se podería avanzar no proceso de loita contra o cancro. A reacción do sistema inmunolóxico fronte ao cancro pode ser tanto inespecífica como específica, que xa vimos antes en que consistía cada unha delas. Como todo sistema do noso organismo, o sistema inmunitario pode ter trastornos, porque non sempre os nosos sistemas funcionan correctamente, non? Entón, en ocasións poden producirse fallos no funcionamento do sistema inmunitario. A que afecta isto? Pois afecta a capacidade que ten o sistema inmunitario para loitar contra os axentes externos que intentan invadir o noso corpo e producir infeccións. Estas anomalías que se poden producir no sistema inmunitario debido a fallos nel se poden clasificar en tres tipos: en inmunodeficiencias, en hipersensibilidades e en autoinmunidade. As inmunodeficiencias son un estado patolóxico do noso sistema inmune no cal este sistema está ou total ou parcialmente danado. Entón, non pode traballar de forma igual de efectiva que se estuvera sen ningún dano. Que pasa? Pois, se o sistema inmune está danado, non poder actuar correctamente para loitar contra as infeccións, pois este vai a ser máis vulnerable a infeccións por axentes externos e tamén a procesos cancerosos, porque dixemos que o sistema inmune pode eliminar células cancerosas, non? As inmunodeficiencias poden ser de dous tipos. Poden ser conxénitas ou primarias, que son inmunodeficiencias que se teñen debido a efectos hereditarios, é dicir, que xa se nace con elas, e son producidas por mutacións que afectan aos xenes responsables do funcionamento do sistema inmunitario. É dicir, que polo que sexa, ocorre algún tipo de mutación nos xenes que se ocupan do funcionamento do sistema inmunitario, entón este non vai a traballar correctamente.
Algunhas destas inmunodeficiencias conxénitas ou primarias se poden curar con trasplantes de médula ósea, porque ali era onde se fabricaban os linfocitos T e B, que é onde lle afectan as inmunodeficiencias conxénitas. E estas inmunodeficiencias soen manifestarse nas primeiras etapas da vida, como por exemplo os nenos burbulla. Temos aquí un artigo onde explica que é o síndrome do neno burbulla. Bueno, vou non a dicir en castelán porque está así o artículo neste idioma. 1 de cada 100.000 niños nace con esta enfermedad hereditaria. La inmunodeficiencia combinada severa, SCID, más conocida como el síndrome del niño burbuja, está incluida dentro de la familia de las enfermedades raras por su baja prevalencia. Es una patología hereditaria que puede tener graves consecuencias para los niños en los primeros meses de vida, porque su sistema inmunológico es especialmente vulnerable a padecer todo tipo de infecciones, tanto producidas por virus, hongos o bacterias, que dificultan que el pequeño pueda vivir en un entorno normal sin que su vida corra peligro. Y si no recibe el tratamiento adecuado, esta enfermedad resulta mortal durante el primer año de vida. Esta enfermedad hereditaria se debe a una alteración del cromosoma X que afecta a la respuesta del sistema inmune, convirtiéndola en defectuosa o incluso nula, y que transmiten como portadoras las mujeres, pero que padecen en su mayoría los hombres, dada su composición cromosómica. Vosotros ahora deberíais saber por qué pasa esto, ¿no? Que la transmiten las mujeres y la manifiestan los hombres. Os deberíais acordar de las diferencias estructurales entre cromosoma X, cromosoma Y y todo eso. Con hacer un análisis de sangre ya se puede diagnosticar este síndrome porque se vería la carencia de inmunoglobulinas y linfocitos. Y actualmente el tratamiento sería trasplante de médula ósea o de sangre de cordón umbilical de un donante que sea compatible, es decir, que tendríamos que mirar que fueran que fueran parecidos los complejos mayores de histocompatibilidad, esas proteínas. Y el segundo tipo de inmunodeficiencias serían las inmunodeficiencias adquiridas o secundarias, que son inmunodeficiencias con las que no naces, sino que vas adquiriendo a lo largo de tu vida. Serían debidas a causas externas como os virus, que influen no desenvolvemento e funcionamento de diversas estructuras relacionadas co sistema inmunitario, como por exemplo, virus que actúen sobre os linfocitos ou os órganos linfoides. E unha enfermidade, unha inmunodeficiencia adquirida ou secundaria sería o SIDA, o síndrome de inmunodeficiencia adquirida, que o produce o virus VIH, que o que fai é debilitar o sistema inmune e entón o organismo é máis vulnerable a diferentes tipos de infeccións. O segundo tipo de trastornos do sistema inmunitario serían os trastornos de hipersensibilidade. Entón, a propia palabra xa o di, hiper é alto e moito, sensibilidade, pois moita sensibilidade. Consisten que son estados patolóxicos que se producen como consecuencia dunha resposta inmunitaria de excesiva intensidade para un antíxeno de escasa perigosidade para o organismo. É dicir, que o normal sería que se ese antíxeno en concreto que produce hipersensibilidade entra en contacto cunha persoa xa, pois ese antíxeno desencadenaría unha resposta inmunitaria normal, pero nas persoas hipersensibles ese antíxeno provoca unha resposta inmunitaria moi exagerada, aínda que este antíxeno non sexa grave para o organismo. As reaccións de hipersensibilidade máis comúns son coñecidas como alerxias. Estas alerxias se poden desencadear ante antíxenos naturais, como por exemplo grans de pole, ácaros, diversa secreción de insectos, ou ante sustancias ou antíxenos artificiais, como por exemplo plásticos, metais, aditivos alimentarios, medicamentos. Estas reaccións de hipersensibilidade non se manifestan
a primeira vez que o organismo contacta co antíxeno, senón que aparece en contactos posteriores, despois dun período de sensibilización. Por exemplo, unha persoa que é alérxica ao pole, pois o seu corpo reacciona, o sistema inmunitario do corpo reacciona de forma exagerada para loitar contra ese pole, que non debería reaccionar así. Entón, pois, provoca diferentes síntomas no corpo moi desagradables. Pero, bueno, hai tratamento para as alerxias. Ou polo menos para a maioría delas. É máis fácil tratamento para os antíxenos naturais que para os artificiais. Por exemplo, persoas alérxicas aos metais, aí a cousas que é máis complicado o tratamento. Os antíxenos que provocan esta reacción exagerada do sistema inmunitario se denominan alérxenos. E o trastorno que xenera o sistema inmunitario ao loitar contra estes alérxenos é consecuencia da reacción inflamatoria que acompaña a esta loita, non, contra os alérxenos e os seus efectos sobre os tecidos, edema, febre, picor, etc. Ademais das alerxias, existen reaccións de hipersensibilidade que poden causar a morte do organismo infectado. Un exemplo sería se a unha persoa lle fan un trasplante de sangue cun grupo sanguíneo que non é o seu, porque cando falamos dos grupos sanguíneos, falamos que había o grupo A, o grupo AB, o grupo B e o grupo 0. Entón, os glóbulos vermellos teñen os do grupo A uns antíxenos na súa superficie de tipo A. As persoas que teñen sangre de tipo B teñen uns antíxenos de tipo B na superficie dos glóbulos vermellos. E os grupo AB, os dous tipos de antíxenos. E os do grupo 0 non teñen ningún. Entón, se nós, por exemplo, unha persoa de grupo sanguíneo 0 facemos unha transfusión, lle transfundimos sangue dun grupo A, vai a recibir glóbulos vermellos con antíxenos A, que vai a recoñecer como extraños, e entón os anticorpos do receptor van a atacar esos glóbulos vermellos e o que vai a facer é provocar unha coagulación masiva do sangue, que se denomina choque anafiláctico e pode ter consecuencias fatais, como a morte do individuo. Entón, cada persoa ten que recibir sangre compatible coa súa. E tamén pasaba co factor RH, recordade, as persoas con factor RH positivo podían recibir sangue do tipo RH positivo ou negativo. En cambio, as do RH negativo non tiñan antíxenos, ningún tipo de antíxeno, as do positivo sí. Entón, os do negativo non lle podes dar sangue RH positivo, porque senón tamén o seu corpo vai a loitar contra estes glóbulos vermellos. E o último tipo de trastornos do sistema inmunitario sería a autoinmunidade. Unha enfermidade autoinmune é unha enfermidade que é causada porque o noso sistema inmunitario vai atacar as células do propio organismo. A propia palabra tamén o di, autoinmunidade. Auto propio. Entón, cando nunha enfermedade autoinmune hai unha resposta inmune exagerada contra sustancias e tecidos que están normalmente presentes no corpo, que son propias do corpo. Por que pasa isto? Pois porque ocorre un erro no sistema inmunitario a hora de identificar os antíxenos. Por exemplo, pois pode ser que de repente haxa mutacións nos xenes do complexo maior de histocompatibilidade, entón o corpo comeza a detectar como extraño ese grupo de células que antes detectaba como propios, porque son propias realmente. Polo xeral, estas enfermidades maniféstanse en forma dunha resposta inmunitaria celular, é dicir, que se vai a desencadenar
a resposta inmunitaria celular a que levan a cabo os linfocitos T, con ataque dos linfocitos T citotóxicos a unha determinada estirpe de células do organismo afectado. É dicir, que os linfocitos T van a atacar a esas células que de repente detecta como extrañas, como non propias do organismo, e as vai a eliminar. As enfermedades autoinmunes poden estar localizadas nun órgano ou tecido específico, é dicir, que o sistema inmune, que o erro este localizado nun grupo de células ou tecido específico, nun órgano ou tecido específico, e outras poden estar diseminadas poden afectar a diferentes partes do corpo, entón é difícil de tratar. E temos exemplos, hai moitos exemplos, pero escollín algúns. Por exemplo, artrite reumatoide. É unha enfermidade autoinmune caracterizada porque se destrúe a membrana que protexe e cobre as cartilaxes nas articulacións, es decir, el cartílago das articulaciones. Ten causas xenéticas. O sistema inmune non recoñece as articulacións como propias, atacas e produce inflamación chegando a rozarse un oso contra o outro. Aquí vedes unha imaxe dunha man con artritis reumatoide e unha man normal. Entón destrúese o cartílago que está entre as articulacións e poden chegar a rozar os dous osos, e iso produce moita dor e tórcense os dedos. Vedes? Isto é o que pasa. Outra enfermedade autoinmune sería a esclerose múltiple, que é unha enfermidade que o que pasa é que, vamos a ver aquí a imaxe, sabedes que no sistema nervioso, no tecido nervioso, temos neuronas, non? Entón, as neuronas teñen no seu axón unhas vaiñas, esta estrutura azul que vai cubrindo o axón e facilita que a información, o impulso eléctrico que se manda dende unha parte da neurona, dende a cabeza, ata a parte final da neurona, pois circule de forma correcta. Pois nesta enfermidade o que se produce é que o sistema inmune ataca as vainas de mielina. Entón, a información non pode pasar correctamente dunha neurona a outra, porque sabedes que a continuación tería que haber aquí a cabeza dunha neurona, entón van mandando información, o impulso eléctrico, e se non pode circular ben, pois, por exemplo, o noso cerebro lle manda información para que mova determinado músculo e non pode. Vedes, esta sería o axón, as vainas de mielina, isto nunha persoa xa. Esta sería nunha persoa con esclerose múltiple. Ten danada as vainas de mielina. E o último exemplo que vos vou a poñer sobre autoinmunidade sería unha enfermidade que se denomina lupus eritrematoso, que consiste en que o sistema inmune produce anticorpos contra antíxenos celulares que están diseminados polo corpo, que están en diferentes tipos de órganos, en pel, mucosa, riles, cerebro, pulmóns, corazóns. Entón, non está localizado nun sitio en concreto, senón que vai atacando a moitos órganos do corpo. Ten causas xenéticas, pero tamén hai outros factores como a toma de anticonceptivos, estróxenos, a luz ultravioleta, medicación antidepresiva. Entón, unha persoa con lupus vai a ter moitos síntomas diferentes porque o seu sistema inmunitario está atacando moitos órganos diferentes e tecidos. Vai a ter febre, cansanzo, perda de peso, dores musculares, lesións renais, lesións cerebrais, etc.